pro Black Friday e antes do desenfreo ou desenfundar a tarxeta cegados polos chollos, ollo que as gangas poden sair caras. Atención a estes consellos para que a xornada non acabe sendo negra de verdade. A publicidade do Venres Negro invade os escaparates dos comercios. Cando faltan menos de 24 horas para unha das xornadas máis esperadas para os cazachollos, é importante ter en conta certas precaucións antes de mercar. Comparar, porque a veces o mesmo produto podemos atopar con diferencias de precios dunhas tendas a outras. Ver que o produto teña a mesma calidade que ten ao longo do ano, é dicir, non poden ser produtos defectuosos nin fabricados expresamente para estas datas. Ver que os precios estén sinalados, o produto anterior é o rebaixado ou senón que teña a porcentaxe para nós facer a conta. Se as compras se fan vía internet, as recomendacións habituais hai que engadir outras precaucións que nos axuden a evitar enganos irreparables. Ter cuidado nas páxinas nas que nos metemos, é dicir, se entramos nunha páxina e nos dá que desconfiar, vemos algo raro, mellor é non deixarnos caer, é dicir, non dar números de conta se non estamos realmente seguros, ver as condicións xenerales da páxina en canto a políticas de devolución, en canto a gastos de envío, para despois non levarnos sorpresas. Desconfiar cando entramos nunha páxina e non temos datos do vendedor, non sabemos quen está detrás. Malia que moitos consumidores son conscientes dos riscos e dos posibles enganos nos prezos, non sempre se decatan e ás veces deixanse levar. Moito non o fago, pero cando podo sí que o deberíamos facer, porque moitas veces estánnos enganando, porque realmente antes o precio era máis grande. O precio suelo miralo casi sempre, e comprar por internet non moito porque prefiero ir de tendas por aí, velo. Hay muchas compañías que unos meses antes suben el precio para luego volver a bajarlos y tener el precio original, entonces pues bueno. Desde as organizacións de consumidores recomendan guardar os tickets de compra, reclamar a garantía de 2 anos que por lei teñen todos os produtos e, sobre todo, non deixarse levar e empregar o sentido común.